viaxeiras e viaxeiros, eu son Iria, estou de aventuras polo mundo en 80 días. Hoxe, o tren de vapor para unha estación de Brindisi, unha cidade moi bonita que está en Italia. Verdade que unha maravilla? Brindisi sempre foi un lugar moi importante. Imaginade que en algún tempo chegou a ser a capital de Italia, pero agora xa sabedes que a súa capital é Roma. Aquí podemos encontrar moitos castelos, vías romanas e restos históricos que se conservan moi ben. Pero sabedes onde está Brindisi? Vou vos contar un truco. Buscade no mapa de Europa unha bota. Sí, unha bota, pois no tacón atópase Brindisi. Verdade que é moi fácil de lembrar? Aos que viven aquí chámanlles brindisinos e falan en italiano. En vez de dicir grazas, din grazie, ou en lugar de dicir rapaz e rapaza, din bambino e bambina. Verdade que soa ben o idioma italiano? Como Brindisi ten un porto moi grande, colleremos un barco para seguir a viaxe, pero antes toca a vos investigar un pouco máis de Brindisi. Arrivederci, viaxeiras e viaxeiros!